O avermellado sol comezaba a porse no brillante horizonte mariño. Unha curiosa quisquilla fora arrastrada á orela. Tras varios intentos por volver ao mar, viu como unha gran sombra se alzaba sobre ela. Mirou a súa pequena cabeciña e ali estaba, de pé, unha xove gaivota. Observouna durante unha miga. Inclinouse cara ao pequeno crustáceo, abriu o seu agrisado pico e devorouno. Oh, pobre quisquilla, xa non volvería a sentir as frescas augas do mar. A gaivota deu media volta e, disposta a emprender o voo, tivo unha sensación extraña. Un calafrío que encrespou as súas plumas. Había alguén detrás. Volveuse lentamente e un gran albatros alzábase tras ela. Un grande e esfameado albatros que, sen dubidalo un segundo, abalanzouse sobre a pequena ave e tragouna dun golpe. Oh, pobre gaivota, xa non volvería a comer quisquillas perdidas. Abriu as súas ás e voou cara ao dourado sol que cada vez estaba máis baixo. Nesa mesma praia, Olivia, Elvis e os tres mozos que acababa de coñecer conversaban tranquilamente mentres observaban como o gran albatros sucaba os ceos. Vos, vivides aquí? Preguntou Olivia cun ton melancólico. Pois agora mesmo sí. Contestou Vidro, mentres se tiraba boca abaixo na area. Olivia mirou para Marte, xa que o seu irmán non parecía ter moitas ganas de seguir coa conversación. Nós somos da aldea Glauca. A nosa familia é moi humilde, polo que comezamos a traballar xa fai tempo para poder tirar adiante. Un día ofreceronnos traballo arranxando navíos e aceptámolo. Viñemos para Portofeluxe, porque é onde hai máis traballo relacionado co tema e vivimos nun pisino de aluguer no Varadoiro. E así foi como coñecimos a este. Dixo, sinalando co polgar a Mou. Continuaron falando durante unha media hora e, despois dese tempo, sabían case a vida completa un do outro. Así que non sabes por que te puxeches así ao ver a eses homes. Dixolle Marte, mentres xogaba cun puñado de area nas súas mans. Igual os coñeces de antes, pode ser que foran á tua casa para que os atendese tua nai ou algo así. Fai moitos anos que faleceu. Eu aínda era unha nena, así que extrañame que poida recordalos, pero non sei. Deronme mala espiña, como se eles si me coñecesen e ocultasen algo malo. Sacou as botas e deixounas a un lado. Marte miraba. Estivo a punto de dicir algo, pero pensou que era mellor esquecelo. Olivia miraba o mar en silencio e el decidiu facer o mesmo. Elvis amosábase xoguetón e arrincou velozmente o colar de cunchas que Mou levaba no pescozo. Estergueuse con cara de pámpano e botou a correr detrás do moniño. Vidro incorporouse, sacou a súa camiseta e dirixiuse á auga. Olivia observouno. Aínda que era máis novo que seu irmán e que ela, víase enorme, altísimo, fraco e forte a un tempo, con longos brazos musculosos. Apenas quedaban uns minutos de sol, o que facía máis incrible a escena. A silueta de Vidro camiñando cara ao mar, Mou e Elvis correndo pola orela, inundando o ambiente cas súas gargalladas, o perfil de Marte e o cheiro a tabaco que proviña do seu cigarro. Aquelo gravouse nas súas retinas, o que parecía máis unha postal ca a realidade. Só facía un par de horas que os coñecera e sentíase feliz. Tras 14 anos prácticamente de tristeza e aburrimento. Olivia, que foi do barco de teu pai? Preguntou Marte intrigado. O 10? Pois segue na praia onde o deixou abandonado. Vexo todos os días porque esa praia está xusto en fronte a nosa casa. Por que preguntas? Marte deu a última calada ao seu cigarro
e apagouno contra unha pequena cuncha que atopou na area. Pois, desculpa a miña ousadía, pero se tivese un pai que ten un barco abandonado, non o deixaría nese estado. Sabes? A moza arqueou as cellas, mirou a area sobre a que estaba sentada, volveu a mirar a Vidro, que agora xa nadaba mellor que un golfiño sobre as delicadas ondas, e virou de novo cara a Marte. Este fixo un xesto coa cabeza, esperando unha resposta. Estásme dicindo que recuperou 10? Marte dedicoulle medio sorriso. Pero seguramente ten a madeira estragada e todas esas cousas de barcos que eu non entendo. Ademais, que faremos cun barco tan grande Elvis e eu? Primeiramente, estás falando cun carpinteiro experimentado, irmán doutro carpinteiro principiante. E segundo, non tedes por que navegar os dous sós, non che parece? E se o barco está abandonado e teu pai prefire pasar o tempo nesas cousas que me contaches, non lle debería importar que a súa filla o gardase. E volveu sorrir. O meu soño sempre foi sucar os mares. Onyx prometeume unha vez que o barco sería para min cando el deixase de ser o seu capitán, así que... Un gran sorriso esbozouse no seu rostro e os seus ollos centellearon. Desde cativa desexei vivir milleiros de insólitas aventuras. Vai a Marte, é incrible. Sodes incribles. Levantouse dun salto e botou a correr detrás de Elvis. Elvis, imos navegar. Está decidido. Tirouse sobre el. O moniño comezou a saltar de alegría. Mou mirábaos e Olivia agarrouno e tirouno na area. Gracias, Mou. Conseguiche sacarme un sorriso dende o primeiro instante en que te vin. Mou quedou na area con cara de asombro de parvo. Vidro xa estaba na orela e a moza correu cara a el agarrando dunha man. Gracias, Vidro. De verdade. Moitas gracias. E dando media volta, mirou a Marte. Correu cara onde estaba e saltou nos seus brazos. O pirata intentou ocultar que se ruborizara. Moitísimas gracias, Marte. Tiña o diante dos meus narices e nunca se me pasara pola cabeza e agora vou cumprir o meu soño. E será moito máis sinxelo atopar o mal becho que matou a miña nai. Gracias, mil gracias. Mirou nos ollos un par de segundos, sorrinte, e Marte respondeulle co mesmo, acendéndose unha chispa no seu corazón.